O pos de Rianxo irá dedicado a dar continuidade a proxectos do anterior executivo. O goberno local traballa agora en mellorar a redesañamento do municipio. O goberno local de Rianxo segue a traballar para que o municipio conte coas melloras precisas. Nestes momentos hai varias obras en riba da mesa e tamén quedan actuacións pendentes de anos anteriores do posa deputación ás que o executivo quere dar saída o abastecemento na zona da Casilla no Araño, o abastecemento tamén en distintos puntos da parroquia de Tarajoña, entre outras actuacións. Estamos ahora executando un... a dotación de rede de abastecemento e saneamento en Quintans. Está indo, está indo ben, está indo rápida a actuación, a pesar de que é un núcleo amplio, con además moitas dificultades, por é unha zona de moita pedra, e, e de camiños moi estreitos, entón, bueno, dentro das dificultades está indo a está indo a borrimo, non hai conflito de ningún tipo. Entón, bueno, nas próximas semanas quedará listo, a partir de aí iremos licitando as actuacións que hai pendente co objetivo de que no verán se puedan estar executando. Agora o Goberno Municipal ten xan mentos proxectos que se incluirán no Plan de Abre Servizos da Deputación deste 2024 que, bueno, fundamentalmente, como se se trasladou aos grupos, a nosa opinión é dar continuidade a proxectos que xa estaban encima da mesa, que estaban pendentes, algúns deles incluso que estaban previstos para pos adicional e que tivemos que excluir para dedicar todo o pos a gasto corrente, por tanto, bueno, pretendemos nese sentido o traballo que xa hai feito e aproveitalo, non, non, non por, por ser proxetos feitos eh, por, goberno anterior, non descartalos por eso que nos parece un motivo pois, pues, eh, absurdo. Non? nestes momentos apunta que están avanzando nestes proxectos presentados e aprobados por anteriores corporacións que quedaron pendentes de executar. Nos entramos a gobernar en, en maio, entón as, moitas das actuacións que se levaron a cabo eran actuacións que estaban pendentes. Unha delas, é eh, por exemplo, a un, un, asfaltado en Meikis que estaba pendente no ano 2019. Non? Nos o que fixemos foi bueno, pues, priorizar a actuación dos servicios técnicos, centrarnos en licitar todas estas obras que estaban pendentes, moitas delas ademais que corrían o risco, corríamos o risco de quedar sin o financiamento porque polo, polo prazo podíamos quedar sin el, entón, bueno, centrámonos en todo eso que estaba pendente, tratar de sacarlo de diante, tratar de executarlo a maior brevedade, deixando de facer outras cousas, evidentemente, pero, bueno, era importante sacar isto. Obras como abastecemento de Quintans Bustelo agarda que no verán estes traballos que seguirá impulsando o goberno local estean nas súas fases finais para comenzar a centrarse en novas actuacións para Rianxo.